A resposta á pregunta da pasada semana, a número 3, é artigo 35 da Constitución Española. Nel faise referencia concreta á non discriminación de salario por razón de sexo. Cuarta pregunta. O feminismo é un movemento social que se desenvolve ao longo do tempo e vai variando nas súas reivindicacións. A hora de estudalo, xeralmente divídese en 3 fases ou etapas. Así falamos de feminismo ilustrado, feminismo liberal sufraxista e feminismo contemporáneo. Que nome concreto reciben esas etapas, fases ou divisións do feminismo? Envía a túa resposta a acia@chantada.com antes do xoves ás 11 da noite co asunto Resposta á pregunta número 4 ou cubre e deposita a papeleta que atoparás sacaron das urnas do concurso Chantada e Feminista nas oficinas do CIM no Multiusos ou na sede de AECH na rúa Carlos Otero Díaz número 9. Se acertas, entrarás no sorteo dunha cea para 2 persoas.